Non hai primavera, hai primaveras. Sempre me admiraron as árbores que tralo longo e oscuro inverno desafían o calendario e a propia natureza. Despois do solsticio de inverno, as primeiras flores das mimosas saúdan as tímidas raiolas de sol de xaneiro para nos anunciar que as noites empezarán a menguar e os días a medrar, aínda que pasiño a pasiño. Me admiran porque, maila os fríos nordestes, se atreven a salir do letargo invernal, a nos alegrar as aínda cortas xornadas e a nos guiar cara á ansiada primavera. En febreiro e marzo, as árbores froiteiras de oso nos agasallarán coas súas múltiples cores, entre as máis elegantes, sen dúbida, as cerdeiras, que se vestirán cun manto nevado que nos evocará xa os doces e vermellos froitos que chegarán en xuño. Que outa frol, que cantiga, que voo de bolboretas, que doces soños, que beixos, que orballo novo, que festa. Ai, quen tivera nos ollos as túas visións de seda. Que recendo de paxaros, que florecida cerdeira, que leda fonte, que pomba, que lúa, que primavera. Ai, quen tivera nos beizos a túa canción albeira. Que salaios de violíns, que niño, que voz de estrela, que namorada sorrisa, que éxtase, que roseira. Ai, quen tivera na alma a frol das túas arelas.